Pois aquí no Fogar de Breogán é onde decidimos facerlle este homenaxe a nosa parella querida, a Toña e a Miguel. É un sitio super recomendable para que veñades pasar un ratiño nun lugar enxebre e a vez onde te refrescas e contemplas o exterior. Un lugar 100% recomendable. Este é o Fogar de Breogán, con toda a súa decoración super tradicional, original totalmente, como poden ver. Ventanillas onde xa a folla do castiñeiro está aí diante de nós, coa súa chimenea e con todas estas decoracións que fan as leidicias de todos os que estamos aquí cerca. Os nenos poden disfrutar na piscina e nós disfrutamos dunha xornada maravillosa. Imos a Queimada, ao Fogar de Breogán. Aparte de ser un amigo meu, é o dono de todo isto, este entorno que vexes aquí. É mentira. É mentira. Chámelle Carlos, pero ten un problema. Está solteiro e non ten fillos. Pero como pode ser eso? Pero como pode ser eso, Carliños? Pero non chores, ti non chores por eso. Pero ti traballa. Nadie me quere, nadie. Leva tanto tempo traballando, pero Miguel, que están grabando, non sei, leva tanto tempo traballando que non ten tempo a nada, non ten tempo a nada. Entonces, para todos vos, o amigo Carlos. Aquí un solteiro. Un solteiro de ouro. Como se chama este sitio maravilloso? Fogar do Breogán. E onde está, Masi? Está en Santiso Lalín. Moi ben. Vinde todos aquí porque isto sabedes lo que é hoxe, sabedes lo que foi hoxe. Hoxe é un día pequeno. Recorda o equipazo que ten este home. Ten un equipo... El vai ser o futuro alcalde de Lalín. Moi ben. Outra vez. El vai ser o futuro alcalde de Lalín. De feito, cando ele se presente, eu creo que xa non vai haber nadie que se presente contra ele. Non vai haber. Non ten rival. Como vedes, aquí teño un voto. Sí, señor. Maravilloso. Pero con un voto solo non se fai nada. Bueno, pois... É un voto meu, non é un voto teu. Gracias, Carliños, por estar aquí hoxe. Gracias por facernos aquí este gran evento. Que nada máis. Protagonistas del día de hoy, queridos, ¿qué tal? ¿Qué tal foi este día, Toña? Además de chorar un pouquiño. Un pouquiño. Ainda estou agora a chorar. Que se Pero sinte? o máis importante é ver a xente que de alguna maneira sabe que ti os queres. Sí. Eso é decir, eu quero vos a todos, moito, Sí. a todos. E vin que tamén me queredes a min. Sí. E tú sabes o importante que é iso. Pois sí que o é, sí que o é, O Toña. importante non son os cartos, nin as cousas, nada de todo eso. Porque para lá, cando nos toque, non vamos levar nada disso. Correcto. Pero vamos a levar o cariño da xente e, sobre todo, a xente noble, como son os de xente, os de nós, a xente do redor. Porque Maravilloso. non hai nada mellor que a xente do redor. Miguel, que me tes que decir? Pois que estuve rodeado da xente do mellor, de verdad, en todos os sentidos. Sí. Da muller que me aguanta desde que a conocí, de todo o que compartimos e de todo o que nos queda por facer. Claro que sí, claro que sí. Como que Ainda queda moito. Como que estamos facendo por o camiño, imos atopando xente e temos de quedar e compartir o mellor que temos para que eles tamén se sintan con ganas de decir, vamos a compartir. O segredo de todo é compartir vivencia, compartir corazón. Ademais estaban os vosos dous fillos, que sempre estamos con Miguel, pero xe estaba tamén Martín, Sí. co Calbueno, esa zanfona. Os vosos fillos están esmerados sempre en vos. Sí. Eso é unha satisfacción, a verdade. Así que parabéns, seguides sendo como sodes. Como sodes, tal cual. Non podemos cambiar. Nin queremos que cambiedes. Moitísimas gracias, mestres. Graciñas.
ali na pedra. Ali arriba xa hai unha na pedra, non ves? E outra máis abaixo, mira. Mira aquí. Eli. Papi, mira. Hola, ¿qué tal? Aquí andamos. ¿Todo bien? ¿Fuiste a ranilla? No me gusta Ay, corre, que sea la carta de mío, me cae. Ay, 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 que no va a Sí, pero es verdad. Oye, sí. ¿Qué pasó?